Eu teño sentido a un paisano que veciño meu que estes eran os mismos que levan un alón frados. Sabes que hai unha ira alón frados, ti sabes? Por unha empresa valenciana, parece, que era valenciana. Como se chama a empresa esta? A empresa de que? A empresa que explotaba arriba o... Leitosa. Si, esa valenciana. Ah, que se veía un 4 ou 5 anos, pelo menos. Era aí na mina. Claro, os alemáns. Xa, si, na mina xa é moito tempo. A última foron 4 anos. Si, a última que tiveron estes horas, que fixeron esa canalización, habrá 4 ou 5 anos. Pero esa ben é nova, non estuvo nos traballos de antes. Non, esa non. É auga. Aquí non houve riada, foi auga de Montenegro. Da mina. Chegou aquí, chegou, pero pasou por aí abaixo, a tal hora de gostar no mar. Pasa claro, se foi perdendo forza porque foi... Oh, a máis partiu. Partiu que vai ali por favor. Cara, partiu para aquí, a máis partiu para Rafa, e repartiu, né? Rafa. Isto, ti sabes a presión que trai desde o derrito. É a mira ahora, como a deixo. No. Viña... Cando barrenaba, facíame temblar a casa aí. Facíame temblar. Eu funga, despois viñan a facer controlos de... para regular, non? Os temblores a eso. Viñan para... Bah, é que fixaron. Vão facer os... Non fixeron nada, que eu, as grietas que teño na casa siguen aí e a mí nadie me arreglou nada. Que non... Ainda baixou por ali, eu non ves, mira. Baixou por ali, é. Repartiu-se, que se van toda xunta. Non, pero ainda entrou aí na de Natalia, aí no xardín entrou algo tamén, pero despois o resto foi cara a rato. Un rato, dixo pouco. Non era toda pa... Toda a cadía en riba se tiñera pa aquí. Estaban os bomberos. Tiña un contrato de que a mina cando cerrase e de deixar o burato que abrisen, deixalo tapado outra vez. Pero eles abandonaron